As agrupacións de marisqueo de Vilaxoán entraron en conflito cando a agrupación de A Flote decatouse de que as varas que separaban as zonas de explotación estaban fóra dos seus límites. Os mariscadores A Flote sentíronse prexudicados e denunciaron esta situación. Bueno, pois nada, que apareceron unhas varas que non estaban colocadas nun sitio que nos perjudicou a nós, non? Que nos tomaron unha playa para elas, aproximadamente calculamos sobre uns 2.000 metros cuadrados, pero bueno, non sabemos fijo. Evidentemente estamos moi perjudicados porque nos falta todo o marisco desa zona. Claro, non podemos calcular canto é, pero a verdade é que estamos moi perjudicados por ese tema. A presidenta da agrupación de AP asegura que dende a directiva acordaran cambiar as varas, pero non poñer unhas novas. Cuando tuvimos la primera reunión de la directiva para decidir lo de reponer las varas, en ningún momento se habló de poner esas varas que no estaban anteriormente, sino siempre en los sitios donde ya anteriormente había varas, que es lo que siempre se hizo. Dende a agrupación de A Flote piden a dimisión de dous directivos da outra agrupación aos que sinalan como culpables. En principio hai máis de dúas personas, creemos, pero dúas forman parte da directiva, entonces o primeiro é que nós non podemos tolerar que esas personas formen parte de ningunha directiva, por eso exiximos a súa dimisión. Entonces estamos ahora a expensas de que nos comuniquen se dimiten ou non, e se non, pois tendremos que tomar vía xudicial ou que sea necesario, claro. Lourdes Corvo apoia a decisión da agrupación de A Flote e espera que os dous sinalados cesen dos seus postos de dirección. Bueno, la postura mía es que lo digan en la Xunta Xeral, que fue donde se pidió y además lo pidieron los de A Flote, no fuimos nosotros los que lo pedimos. Entonces considero que lo tienen que hacer en la Xunta Xeral. De palabra allí dijeron que dimitían, pero no será efectivo hasta que se presente su dimisión formal por escrito. David Nogueira agarda que os directivos de AP presenten a súa dimisión e así poder chegar a un acordo ca outra formación.